E temos que falar agora dun tema que parece que será recurrente neste 2022, que é o tema dos parques eólicos, xa sabeden, na Serra da Groba, que nos toca moi de preto a comarca do Baixo Miño, e temos novidades que nos vai comentar un dos portavoces da Rede Galega Stop Eólicos, Bruno Centelles. Que tal? Moi boa tarde. Que tal? Boa tarde, como estades? Xa rematou o período de alegación dos proxectos de parques eólicos do Albariño 1 e do Merendón. Agora tempo de responder a esas alegacións. E agora tedes vos novidades do Parque Eólico Toroña. Cales son, Bruno? Sí, efectivamente. Xa pasaron o trámite de exposición pública, como ben dís, o Albariño 1 no mes de decembro, e acaba de rematar a semana pasada o Merendón, e eses son dous dos 5 parques que sabemos que dende o 30 de setembro están ameazando a Serra da Groba. Un deses 3 que faltan é o Toroña. O Toroña é un parque moi singular, porque se ben é certo que no mapa do Rexistro Eólico de Galicia aparecía un parque chamado Toroña na zona de Baredo, de Baíña e en Mougás tamén. Sí. É certo que o 15 de marzo do ano pasado, vai a facer un ano pronto, apareceu por sorpresa na página da Consellería de Medio Ambiente o Parque Toroña, pero era un Parque Toroña que non coincidía co Parque Toroña que nos coñecíamos. Empezamos a falar daquela de Toroña Vello e Toroña Novo. Ben, ese Toroña Novo estivo aí, apareceu, como digo, na página da Consellería de Medio Ambiente e tardou moito tempo, casi 2 meses, en aparecer, como sería preceptivo e de inicio, no mapa do Rexistro Eólico de Galicia. Cando aparece nese mapa, isto é o 7 de maio, aparecen os dous Toroñas. Sí, entón é certo, temos dous parques eólicos que se chaman Toroña na Serra da Groba. Sí. Ben, isto continúa así, ninguén é capaz de aclararnos nada, e temos que traballar con dous parques diferentes que se chaman da mesma maneira. Non haberá nomes para poñerlles, que resulta que, en fin, teñen que chamarlle da mesma maneira os dous e co mesmo erro. É chamativo, Toroña cun R solo. Sí. O 30 de setembro, cando fan a gran revolución no mapa eólico de Galicia, no mapa do Rexistro Eólico de Galicia, da Xunta de Galicia, desaparece aquel Toroña Vello e desaparece tamén o Toroña 3. Insisto no Toroña 3 porque xusto un mes despois, en outubro, cando publican o Albariño 1, o Albariño 1 nos desvela que van a compartir a subestación de Barrantes en Tomiño, o Albariño 1, o Toroña 1, que isto xa o sabíamos. Sí. O Toroña 1 xa saíra publicado en Medio Ambiente no mes de decembro pasado de 2020, e o Toroña 3. Este é o que decía o proxecto do Toroña 1, pero é que o proxecto do Albariño 1 agora nos di que compartirá a subestación de Barrantes co Toroña 1, isto sabíamoslo, Sí. pero co Toroña. Xa. Home, como co Toroña si era co Toroña 3? Xa, es que Como co Toroña si o Toroña ahora solamente queda o Toroña Novo? O Toroña Novo ten a súa propia subestación no Argalo, na parroquia de Loureza, no concello de Oia. Como pode ser isto? Non acaba aquí por acabamos de terminar o plazo de alegacións do Merendón, e revisando o mapa do Rexistro Eólico de Galicia atopamos con que está cambiado o Parque Toroña. Xa estamos na versión 3.0. É un parque novo, non coñecemos a súa poligonal, podemos supoñer en principio que conserva a do Toroña 2.0, é moito supoñer. Cambian as ubicacións dos aeroseradores e sorpresivamente aquí na zona de Baiona aparecen 3 aeroseradores na parroquia de Baíña. 3. E na zona do Argalo, donde estaban colocados 6 na parroquia de Loureza, hai 2 que aparecen desviados, e o número 5, empezando a serie aquí en Baiona, 1, 2, 3 en Baiona, e xa saltamos a la baixo, son 9 kilómetros de tendido eléctrico. No proxecto anterior falaban de tendido aéreo, a ver que nos sorprenden agora co actual. Digo, o número 4 estaría na canteira de Purgueira, o número 5 xa estaría do lado de Tomiño, na parroquia de Santa María de Tomiño. Antes non había ningún en Tomiño. A serie 6, 7, 8 e 9 por debaixo da caseta da Madanela, na Serra do Argalo, estarían en Loureza, pero o 10 está claramente dentro do territorio da parroquia de Goián, en Tomiño. O sea, isto é escandaloso. O sea, pero es que isto
consagra este proxecto que ahora coñecemos a partir do Registro Electoral de Galicia, onde podemos acceder ás súas coordenadas, que efectivamente fala claramente da súa subestación. Esa subestación é efectivamente a de Barrantes. Acabamos de pechar o círculo, pero é que a subestación de Barrantes está fora da poligonal que coñecemos para o Toroña. É dicir, temos que pensar que van a cambiar a poligonal. Isto que estás explicando moi ben, Bruno, para un ouvinte para mí entendo que para vos tamén, porque claro, se o mesmo proxecto Toroña xa cambiou 3 veces de vai a ir, pero é que o Merendón tamén estábamos coa versión 3.0, co Albariño estábamos coa 4.0. Pero isto non é unha cuestión da Serra da Groba. Nestes días, calquera persoa que se interese mínimamente e que siga un pouco nas redes sociales como se está movendo, pode ver o que está pasando no Larouco, o que está pasando en Baltar, como están movendo o Parque Mistral e o Parque Tramontana para agrupalos baixo empresas ficticias creadas ad hoc, 3.000 euros de capital social cada unha, para asocialas ao existente Parque Larouco, e os tres son de Iberdrola. Isto non é novedade. O que pasa en Tribes e Valdeorras, a fragmentación fraudulenta e o engaño que hai aí consentido, coñecido pola Xunta, é evidente. O que está pasando na Serra da Groba co Toroña 1, co Albariño 1, e o que pasa agora, e acabamos de demostrar, co Merendón e máis o Rosal, que van a conducir a súa produción fora de poligonais, absolutamente fora de poligonais, atravesando o Marzán ata chegar á subestación do Rosal, unha subestación que queren montar ao lado da que actualmente funciona de Cenosa, a Rede Eléctrica Española, pero xa dan por feito, pero ainda non son propietarios do terreo, nin teñen contrato de aluguer, nin nada polo estilo. O sea, esto é un descaro tan bestial. Quería preguntarche, Bruno... Esto é absolutamente alucinante. O sea, calquera persoa que nos escoita falar nos mira a veces con unha cara e dice, esta xente de que fala, pero que historia nos está? É que isto parece unha historia de unha película de terror. Quería comentarche, Bruno, o que xusto hai unha semana dixo o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, que di que o goberno galego priorizará a tramitación de parques eólicos que destinen o 50% da súa produción á industria a través de acordos PPA de precios fixos da enerxía. ¿Esto qué supón? Sí, moi ben. Aí vamos, estupendo. Vale, e fala de de empresas electrointensivas, e a cabeza destas empresas está Alcoa, e nos están dicindo desde hai moitos anos que un dos problemas fundamentais de Alcoa, da rendibilidade de Alcoa, é o alto prezo da enerxía eléctrica que necesitan para o seu proceso industrial. Ben, Alcoa se vinha servindo habitualmente da enerxía producida na central eléctrica das Pontes. A central eléctrica das Pontes está a 40 km do porto de Cervo, en Lugo, onde está a central de Alcoa. Ben, desde o porto de Cervo, desde a fábrica de Alcoa, facendo un arco no mapa, unha zona de eses 40 km, 35-40 km aproximadamente, nese arco temos encerrados, a data 2019, tiñamos encerrados nese arco 1.664 aeroxeradores, 1.664, que venden a súa enerxía eléctrica o prezo que as grandes corporacións enerxéticas deciden. E yo venden Alcoa. E ahora nos ven o señor Feijóo dicindo que viene a salvar vidas e que va a permitir que sigan adiante non sei que proxectos que van a vender o 50% da súa enerxía. Pero de que estamos falando? Pero non ten, señor Feijóo, non ten 1.664 aeroxeradores funcionando na zona de Alcoa. E me está contando que vai a permitir novos parques a condición de 50%. Pero que broma é esta? Entonces o que digo, o sea, esta xente saen o paso con grandes palabras, dicindo auténticas barbaridades e mentiras, que en principio parece que soan ben, pero que cando te posa a pensalas e te posa a razonar un pouco, daste conta que son mentiras, mentiras e mentiras. É que non hai por onde collelo. A sorte é que a xente agora está empezando a escoitar e, bueno, podemos estar ocupados con mil cousas, pero, bueno, cando nos poñemos a pensar nun tema e escoitamos e nos paramos a reflexionar, hai cuestións que son tan evidentes e tan claras que xa non tragamos de boa gana todas estas mentiras. E, claro, aquí o interés está moi claro. Trátase de beneficiar as grandes empresas, as grandes corporacións, sempre a costa
da cidadanía que vai a pagar a enerxía eléctrica o prezo que estos señores e señoras decidan. Porque tamén podemos falar de como se decide o prezo da enerxía eléctrica. Se alguén que nos escolta agora seguiu o debate que tivemos en Televigo no mes de decembro, explicaba o señor Pazo, presidente da Asociación Eólica de Galicia, moi por encima como se decide o prezo do kilovatio nas subastas. Marca o prezo o último kilovatio que entra na subasta e a procedencia dese kilovatio. Claro, é certo que hai kilovatios que veñen de produción a partir do gas ou a partir do carbón ou a partir de ciclo combinado, perfecto, non pasa nada, e esos son kilovatios caros. E quen decide que esos kilovatios son os últimos en entrar na subasta e son os que marcan o prezo de todos os kilovatios? Así, o sea, nos queren facer de tontos e xa non cola, Xa para rematar, Bruno, quería preguntarche que dende Instituto de Estudos Miñoráns, do que tamén formas parte, que levachedes este tema dos parques eólicos na Serra da Groba ao Parlamento Europeo. Desde hai moitos anos no Instituto de Estudos Miñoráns, tamén outras asociacións, pero bueno, no que nos toca a nós, estamos denunciando que a Xunta de Galicia e o Goberno de España, pero para nós afecta a Xunta de Galicia, está incumplindo normativa europea, deixando de proteger ou de declarar zona protegida baixo o epígrafe Rede Natura 2000, estamos no 2022, de partes importantes do territorio. Entón, isto responde a unha estrategia burda, moi simple, pero moi eficaz. Un dos problemas que pode ter un parque eólico é colisionar con espacios Rede Natura. Ben, non habendo Rede Natura, non hai colisión, e parece que o camiño está chanzado. Como fronte a diferentes peticións e solicitudes diante da Xunta de Galicia e incluso tamén diante do Goberno do Estado, aquí non se move nada, pois recurrimos á Comisión de Peticións da Unión Europea, que recolle na súa normativa pois este compromiso dos territorios que fan parte da Unión Europea de ter esa porcentaxe mínima de territorio protegido, territorio natural protegido. Ben, nós facemos o noso informe, presentamos